alcalde sei que é o concelleiro de servicios sociales, e oímos decir, ademais de Miguel Lorenzo e cada un dos concelleiros de servicios sociales, nin esa parte teñen cuberta. Tamén é verdade, seguramente estades moitos de acordo, que tampouco é só aumentando o orzamento de servicios sociales. Non, creo que era Montoro cando entregaba os orzamentos lá, no, creo que en 2012 se lembrades de decir, pero cales son as prioridades deste do PP? Non, pues as prioridades son o primeiro, controlar o déficit, o segundo, controlar o déficit, o terceiro, controlar o déficit. As persoas deixan de ser importantes, os dereitos das persoas deixan de ser importantes, entonces a situación de exclusión, de desigualdades e de pobreza que está a sufrir a cidade nunca sucedeu así. É verdade que unha crise máis ampla que a propia cidade, pero que o Partido Popular non está respondendo, non está facendo en educación, non está facendo en cultura, non está facendo, que son faladas aquí, en multitud de aspectos urbanísticos, pero tampouco, e é importante que os saibamos en servizos sociales.